pero que é unha historia que entendemos máis moi descoñecida. Entón, o sitio que estamos a facer agora é escavar unha pequena parte do castro de Valencia do Sil. Este castro, que xa fora escavado nos anos 70 polo grupo Os Escarbadores, que, como dixera antes Gustavo e Santiago Ferrer, a pesar de que a metodoloxía que utilizaran entón non é exactamente científica, pero foron auténticos pioneros, ¿no? na idea de incorporar e patrimonializar toda esta comarca. Entón este sitio xa era coñecido, pero o noso proxecto que trata é de vincular este tipo de espacios fortificados de época tardorromana, de época sueva, con todos os demais que xa temos localizados na zona de Valdeorras. Neste caso, por exemplo, temos a escasos 2 kilómetros Santa María de Mones, temos Penadominga, temos a Cigarrosa como outro xacemento moi importante de época romana. Entón queremos entender todo iso en conxunto. Entón agora o que estamos a facer concretamente aquí nesta excavación, que xa estamos dentro da sondaxe, é escavar o que pensamos que é unha casa, un espazo de ocupación de época, pensamos que do século IV, do século V, e, como vedes, o que chama a atención é as dimensións desta casa, que é moi grande. Xa temos limpo todo isto, que gracias ao Concello de Vilamartín de Valdeorras podemos limpar toda esta zona, que era unha auténtica selva, hai 2 días. Xa temos a casa descoberta. Entón, o que imos facer agora é excavar coa metodoloxía científica arqueolóxica, dende arriba cara abaixo, documentando todas o que chamamos as unidades estratigráficas, que é basicamente cada capa de terra que aporta materiais, que aporta información. Entón, o que podemos ver aquí é que podemos xa documentar parte dos muros de peche desta casa, que, como digo, destaca porque é moi grande, pensamos cerca de 40 metros cadrados. Xa me gustaría a min ter unha casa así, e o que temos xa é documentado o derrubo de todo o que foron as paredes. Debaixo de iso é onde pensamos que están os datos máis interesantes, o material máis interesante. Unha particularidade desta excavación é que imos facer moito esforzo a toma de mostras, o que chamamos a toma de mostras. Entón, se podemos vir por aquí, o que vemos é que outra característica desta casa, pensamos eso, de época tardorromana, de época sueva, é tamén o que queremos averiguar nesta campaña, é a cantidade de estuco, ¿no?, que temos nas paredes. De feito, nesta zona consérvase mellor, e pensamos que sería un estuco pintado. Eso tamén é interesante porque xa pode indicar a presencia de élites sociais, de xente con, digamos, recursos que podía non só encalar a casa, senón pintala. Pero iso de momento é unha hipótese. Entón, o que imos facer é o luns, coa axuda de José Carlos Sánchez Pardo, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, tomar mostras desta argamasa e poder estudala para facer 2 cousas. Por un lado, poder datar a estrutura e saber cando exactamente ocupouse e cando exactamente se abandonou, e despois saber que características tiña este estuco. Outra cousa que imos facer é, cando baixemos un poquinho máis abaixo deste nivel de derrubo das paredes da casa, e tomar mostras de terra para poder saber que tipo de vegetación había na época, que tipo de alimentación tiñan a partir das semillas de cereal que podamos atopar ali, e tamén estudar a fauna, que é moi importante tamén para saber a economía destas sociedades. O que temos claro é que Valencia do Sil é moi destacable pola complexidade do sitio. Xa é unha cousa que é a vista dende o propio Val do Sil, pero tamén coa muralla tan grande e tan fortificada, ¿no? Que é tamén unha característica moi particular deste sitio. E tamén pola parte xa escavada de época dos escarbadores que limpou Santiago Ferrer no verán, e con esta excavación sabemos ou temos a idea de que este sitio foi moi complexo.
sociedade moi complexa, nun momento, ademais, que sempre temos a idea de pensar que é unha sociedade atrasada, que é moi primitiva despois dos romanos, despois da caída do imperio. Ao contrario, que vemos é que na zona de Valdeorras, grazas a sitios como este, o que temos é unha complexidade social moi importante. Outra cousa que queremos abordar, que para iso está Celtia Rodríguez no grupo incorporada, é a cuestión de xénero. Tamén queremos abordar as cuestións das relacións de xénero e como se articularon neste momento tamén. Eso ela pode explicar mellor, pero que facemos son estudos complexos da articulación das unidades domésticas, dos espacios funcionais dentro das casas, entón podemos saber que tipo de tarefas facíanse en cada sitio. Bueno, vimos cando entramos aquí uns buraquiños, a ver se é capaz de captar a cámara, e para min é un pouco interesante, moito interesante, porque ten que ver cos expoliadores que parece que son profesionais, Carlos. Sí, en esta comarca de Valdeorras temos unha curiosidade, unha contradicción, unha paradoxa, que por un lado hai unha historia moi interesante, moi profunda, que esa historia é moi interesante para a xente. Por exemplo, hoxe tivemos unha visita para ver o castro e era moitísima xente, hai moito interés por esa historia. Pero tamén a comarca de Valdeorras, por desgraza, caracterízase pola presencia de moita xente expoliando digamos, rompendo o patrimonio. Entón, curiosamente, nesta excavación tamén podemos documentar eso arqueolóxicamente. Estes buratos que temos aquí son a consecuencia de detectoristas que se achegan ata aquí co detector, atopan metais e fan os buratos. Isto é un problema para nós, porque os obxetos illados non dan moita información, non dan case información, sobre todo se o resultado é vendelos no mercado negro. O que temos que facer é un pouco este tipo de sondaxes e ver todo o que chamamos estratigrafía dende arriba cara abaixo, para que eses obxectos tengan sentido entre eles, tengan un contexto que chamamos. Entón, este tipo de buratos chaman a atención non só da presencia destes detectoristas e o problema que supón para o patrimonio da comarca de Valdeorras, senón tamén, digamos, contrastan con que pensamos que temos que facer científicamente.